Opa, xentiña da boa. Ao forno, onde vou a ir? Ao forno. Poucos sitios hai, Bueno, a cociña, non me queixo, Porque teño biblioteca e todo, pero... Vimos a cociñar. 200 graus. Subimos, hoxe toca postre. Doado, É rico. Con mazá. Hoxe toca postre con mazá. Aí o temos. Vale. Moi ben. Bueno, mirade. Teño aquí masa follada. Teño mazás. Teño uvas pasas que embullei en ron. Ese é un pouquiño de ron tamén. Manteiga, unhas noces, canela, azúcar moreno, un ovo para pintar despois a masa follada. Teño aquí un pouquiño de fariña, por eso de estirala, por si precisa estirala un pouquiño, a masa, pois a teño aquí preparada. E falta un ingrediente. Este é un postre moi típico, moi sinxelo. Xa vedes que eu penso que intentamos buscar as cousas que teñades na casa ou que polo menos teñades que comprar o mínimo. A mazá, importante. É igual. A tedes reineta, pero se a tedes golden, faceda con golden, sin problema. Se vos gusta un pouco máis as mazás ácidas, a verde, Smith, por exemplo, usades esa. Para facer este postre, o recheo precisa de un pan relado. E voulle pedir un pan relado especial, non? Porque, evidentemente, nosotros podemos coller xa o medio bolo ou un cuarto de bolo que sobrou de onte, ou de fai 4 días mellor, que ainda está máis duro, relamos e punto, xa temos o pan relado. Pero un pan relado de espelta, que me decides? Mandamos por isto de decirlle, oye, vou pedir cousas raras, vale? Que de raro non ten nada, Vamos a ver o que nos conta aquí Rafaíña Durán. A ver que argalla e por onde anda. Rafa, amigo, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído no Obradoiro, chef. Por suposto que sí. Se queres pan relado de espelta, eu veño onde está o mellor de Galicia. Aquí, en Mos, entre Vigo e Porriño. Este señor que rexenta o muiño da espelta, dixen ben? Sí, señor, está ben. Julián, graciñas por recibirnos. Sí, encantado, graciñas a vos tamén. Que é a espelta? Claro, esa é a pregunta, sí. A espelta é un trigo, é unha variedade de trigo, pero é un trigo antigo. Trigo antigo quere decir que non sufriu as modificacións, nin todas as modificacións, nin os cruces que sufriu o trigo común. De feito, o trigo común surdiu da espelta. A espelta é o trigo máis antigo que hai, que ten uns 7.000 anos de antigüedade. E o trigo saliu de modificacións e de cruces da espelta. Como non levou tantas modificacións nin tantos cruces, pois non é tan alérxeno, sabes, como o trigo. É xanta mellor, claro. O sea, que esas intolerancias que hoxe en día se teñen, igual teñen que ver con esa manipulación xenética con todas as manipulacións, claro. O noso organismo tarda moitos anos en adoptarse a eses cambios, a esas modificacións. Claro. Sei que ao final o de toda a vida é o mellor. Entón, como é o proceso para chegar a este pan? Sí, os pans que facemos é todo con masa nai, sabes? Botamos un 20% de masa nai, unha cantidade pequena de levadura fresca e utilizamos este tipo de fariña, que é fariña de espelta integral. Ainda por riba utilizamos fariñas integrais, que levan todo, que son nutricionalmente moitísimo máis completas. Entón, son procesos lentos, sabes, fermentacións largas, porque leva masa nai, o pan dura varios días, sabes, pouco a pouco se vai secando día a día dun proceso natural. Este pan é de onte, vou empezar hoxe, sabes, así sen ningún problema. Notase ao manipular o que pesa. É un pan denso, de miga densa, é un pan que ten, gracias á masa nai, ten moito máis sabor, sabes, ten unha corteza máis grosa, unha miga máis densa, é o que máis interesa, que aguante moitos días, claro. É un pan que ten aire dentro ou un pan denso? É un pan denso, claro, ten burbullas, ten aire, pero máis pequeno, sí, moito menos. Vale, e ponse receso fácil ou non? Non, vai moi pouco a pouco. Como con pan de broa de toda a vida, non? Sí, iso por exemplo, claro, boa comparación. Entón, se o chef me encarga que lle leve pan de espelta relado, o proceso seguinte sería relado. Sí, o proceso é cando se seca, o cortas en cuadradiños pequenos, o tostamos no forno, e despois moelo, e daqui sacas... Para relar o que hai que facer é tostalo no forno e despois... E despois moelo, claro. Moelo. Xusto, xa está, empaquetalo. Que podemos facer con ese pan relado de espelta? Dime unha receita, dime un... Pois mira, eu aquí cos meus fillos fago moito, eu teño aquí un pequeno invernadoiro, sabes, cultivo acelgas, as pencas das acelgas,
As fago ao vapor ou cocelas e as rebozo con ovo e con pan relado de espelta. E sabe diferente, E sabe diferente, claro, sabe diferente, sí. Eu non sei, Xoanqui, se che valerá isto. Claro que vale. A min dígote que me vale, porque hai fame, o equipo está desexando que abramos este pan. Así que, mira, xa non che pregunto, mandamos xa e a ver que faz con el, porque estaremos atentos. Graciñas por atendernos. Muchísimas grazas a vos. Graciñas a vos, compañeiros. Pois aquí o teño, o pan de espelta. Isto, para que nos vai servir? Con 2 cullaradas que lle metamos despois ao ron e demais, sírvenos para ligar todos os sabores, para que non se esparzan todos os líquidos por fora, sabedes, do strudel. É un strudel de mazá de toda a vida, que non é outra cousa que o que vamos facer. Facemos nunha tixola e despois masa follada e punto. Non precisa nada máis. Podeo facer con pera? Por exemplo, non é mala idea, tampouco, cuidado. Pero bueno, nosotros vamos polo clásico. Veña, tixola, ao canto. Mais que tixola, teño esta tarteiriña que mola. Gusta de moito. É moi chuliña. As súas orellas. E aí temos. Moi ben. Cal é o orden? Comezamos ca manteiga, o graso, que é o que vai facer que se nos cociñe a mazá. Unha vez vamos a darlle unhas voltiñas a esa mazá e despois metemos un pouquiño de 100 gramos aproximadamente de azucre moreno. Despois do azucre metémoslle as uvas pasas. Despois o licor, neste caso ron, que deixamos reducir. E por último botamos o pan relado e no último de todo botamos as noces, que poden ir así. Eu vou explicar un pouquiño, vale? E que non sei, despois o que vos gusta, a cantidade de canela que precisedes. Mais ou menos, eu penso que unha cullerada de canela falle falta tamén. É iso que facemos aí atrás, que o facemos que estiramos aí atrás e ovo, para pintar, non precisamos nada máis. Vamos. Por orden. Adiante. 9. Moi ben. Aí vai. Un plato sufridor para acá. Veña. E aquí non teño, ese non me dá. Ese me dá. Coitelo. Non teño para quitar o corazón da mazá, que sabedes que as hai, non? E aquí non teño ningún, teño que mercar un. Porque eu cando fajo as mazás asadas, quitolles o corazón. E despois, polo medio, o que fago é azúcar moreno, ou azúcar branco que teño, vou girando e vai quedando todo o corazón, vai quedando impregnado de azúcar. E despois para o forno. E así as mazás quedan moi ricas, De verdad que paga a pena. Vou baixarlle. Quedan moi ricas. De feito, as teño feito pois con algún edulcorante e demais, as teño feito con mel. Moi ben, unha fan falta as 3, para encher a masa follada esa, menos fai falta. Que rica esta mazá. Tamén salen moito, eu me acordo do meu avó, as tiña na horta. Moi ricas. En Galicia, as mazás, as peras, por suposto, non hai que faltar á festa das peras en Pontedeume. As festas máis guapas do ano para min, Eu, son ademais, como son en setembro, cadra sobre o 7, o 11, por aí cadran. Entón, as lembro con moito cariño porque son as últimas festas que hai antes de empezar o cole. Entón, de cativo, non fallaba unha. Tamén era eso de que estabas esperando as festas de Pontedeume, a festa das peras de Pontedeume, pero xa sabías tamén que eso era o preámbulo ao colexio. Acaban esas vacacións do grao. Ben, veña.
Vamos a limpar esta mazá, ben limpiña, facemos así, así e así. E agora, quitámoslle co coitelo, co pequeno, quitámoslle o resto das sementes que podan ter por aquí e dos restos que quedan, vedes? Así. Veña, outra. É moi agradecida a mazá, ademais. Para facer os postres queda ben un simple biscoito, como cambia, Non sei, o simple biscoito de toda a vida, o que facedes, que hai moitas veces que usamos as masas a medida do yogur, sabedes? Eu creo que é o máis doado de facer. Eu que todo o mundo que, se algunha vez fixo algún postre, o primeiro que fixo foi un biscoito. O que máis ou que menos, eu non sei polo menos, e depois os cativos, que queres que vos diga? Entón, o típico biscoito de toda a vida que leva a medida do yogur, con 3 ovos, con 3 medidas de yogur de fariña, con unha medida de yogur de aceite, ese. Despois arriba, colles isto en liscos, pos toda unha capiña por enriba de mazá, e espolvoreas con un pouquiño de azúcar blanco. E xa tedes un postre totalmente diferente, un biscoito diferente con un sabor impresionante. Riquísimo. Riquísimo. Dá moito xogo. Moi ben. Vale, pois agora, pouquiño a pouco, anaquiño a anaquiño, imos facendo camiño. Moito máis grandes non, porque senón abultan moito despois na masa, non asentan ben. Así, aproximadamente, deste tamaño, é perfecto. Vale. Despois xa vedes, como pouco a pouco vaise desfacendo a mazá vai. Evidentemente, aquí non queremos facer un puré de mazá, ten que manterse enteira, polo tanto, aquí no lume eu non sei, pero non creo que este moito máis de 15 minutos. Despois vos los digo o tempo que estuvo exactamente. En esta chevo non nos gusta moito decir así os tempos pechados, porque non son reais. Os tempos pechados non son reais. Poden ser tempos orientativos, non? Isto máis ou menos vai así. Pero despois, depende do lume, depende do ferro, tamén da ferramenta que use, sabes? Se unha tixola moitísimo máis fina ou é máis gordiña. Eu teño algunha tamén de ferro fundido, de aluminio fundido, pois todo eso cambia a cocción. O cobre xa non se usa, pero sabedes por que se usaban as pulpeiras? Porque usaban o cobre? Non é porque hai xente que lle mete un anaco de cobre na tarteira para cocer o polvo e demais, que va. Usábase porque pesaba moitísimo menos, co ferro fundido era o que había daquela. Non había aluminio, non había nada. Entón, primeiro pesaba menos, e daquele o transporte era, ao mellor, un cabalo, ou eran unhas vacas tirando dun carro. E cambia a cousa, de levar unha pota desas que collen 40 litros de ferro fundido a levar unha pota que canto pode pesar unha de cobre desas? 6 kilos? 10? Non sei. Non sei. Cambio conto. E aparte é máis transmisor do calor. Bastante máis ferva a auga antes. Moi ben. Imos. A remexer, a darlle unhas voltiñas, a xogar ca cociña. A xogar. Que a comida non se xoga. Cantas veces escoitamos eso, verdad? Evidentemente, con outras connotacións, non son estas que estamos falando agora. Pero sí, que a comida hai que xogar. Hai que xogar, hai que divertirse. Temos que... A ver, intentamos con ingredientes moi familiares. Sí que a veces se nos vai a pinza un pouco, ou se me vai a mí. E digo, oye, pois, trouxen esta cousa rara, ¿no? Pero o resto... E despois, con esta receita, por que fixemos aquí un postre? Fixemos porque para rebozar, dixen, é que para rebozar, xo temos moi claro para que sirve o pan relado, non?
Entón, tamén sirve para isto. De feito, outra cousa, esta é unha receita doce, non? Pero se pensamos no salgado, cando facemos as albóndegas tamén, buscamos esa textura e buscamos que empape un pouquiño co pan relado. Usamos moito. No interior, me refiro, xa non digo na cobertura. No interior usamos como que non, claro. 6, 7, 8. Veña, que agora estou aquí pretiño, o carón e non se me queima. Así que, tralla, meixeiras. Vou acercando as cousiñas. Vale. O recendo xa comeza a facer efecto, eh? A manteiga é o que ten uns arumes, dá un... Sí que é certo, non? Que agora estamos co aceite de oliva virxe extra, saúde, demais, non? Pero hai cousas que non se poden sustituir, que non teñen sustituto. E a manteiga nos postres, nas bechameles, sabedes? Ese graso é o toque. Aí non podemos sustituir por nada. Tamén dixo unha cousa, os trúdeles que vamos a facer, ben son para, comes un anaco para 6 persoas, que nos toca. Pouco toca. Chega o brao, todo Dios quere, ahora mismo todo o mundo quere cuidar a línea, non? Que non salgan as lorciñas. Co traballo que dan. Como para desfacerse ahora delas, estas aventuras do ano. Anda, home, que va. Que va. Vivan os imperfectos. Vivan as imperfectas. Vivan. Xa vos lo dixo e non me canso repetir, os guapos, sodes guapos gracias aos feos. Se non existíramos os feos, con quen vos iban a comparar? Denos unha moi grande. Vale? Azucre. Veña. Aquí con cuidadiño, Unhos 100 gramos, os teño pesados. Por 3 mazás. Torramos un pouquiño. Eso é. E agora veña co canela. Así, unha culleriña. Ui, isto xa está poñéndose a cousa seria aquí. Neno. As uvas pasas molladas en ron. Sempre que vexo uvas, sempre me acordo do meu amigo Maico. Encanta as uvas, non me canso de dicilo, é a terceira vez que o dixo. Pero que lle volven loco, anda todo o día con uvas pasas metidas no peto. O tío. Unha perda, amigo. É o meu compadre. Teño que presumir de xente. Veña ese roncete. Aí vai. E a cua. A mano. O arrum. Agora. Trae pan, Luís. Trae pan que aquí vamos mollar. Hoxe mollamos. Ben. Ven por aquí. Baixamos aquí un pouquinho, 5, 4. Queremos que coza, que poña brandiña, sabedes? Non queremos rompela, nin que se nos desfaga. Entón, por eso baixo agora un pouquiño. Mantemos o fervor, vais ir facendo, vai reducindo un pouquiño xa o alcohol. Vale. Aí está. E agora aquí, pois, nun morteiro, se queredes, home, non facedes en pó, porque en pó sí que non ten gracia. Ten o sabor, evidentemente, pero o que mola tamén é atoparse así estes anaquiños, sabedes, de noz. Cuidado, esta é unha receita que evidentemente está máis que feita por moita xente, pero como vos lo digo sempre, é aberta, que non sexa pechada, vale? Con isto refiro que non tedes noces, pero tedes uns piñóns ou tedes unhas améndoas.
Uns pistachos. Vale. Ahora, eu que garantizo? Garantizo esta combinación. Esta combinación está choa. A outra tampouco debe estar mala, eh? Vamos. Aí vai. Ben, damos unha voltiña. E agora temos que deixar reducir. Imos a meterlle caña, 5, 6, 7. Aí. E inmediatamente, porque isto temos que deixalo refriar agora, eh? Agora vos chisco un ollo e vou deixar que refríe. Pan relado de espelta. Un par de culleradas, máis ou menos. Por aí irá ao labor. Que rico, xo provei, eh? Xa collí unha culleriña para dentro con este pan. Que bon. Baixamos un pouco, 7, 6, 5, 4. Listo. Bueno, amigos, compañeiros, mirad o que está pasando aquí, vedes? E que teño que deixar a refriar un pouco, porque se non poñemos todo isto quente encima, enriba da masa follada, e se nos desfai todo. Vedes o que pasou, verdad? Vedes o fondo da tarteira? Isto é o que fixo o pan. Todo este sabor vai a quedar aquí dentro. E a humidade sigue aquí dentro. Sigue aí. Que pasa? Tenón o pan, pero sigue aquí dentro. Por lo tanto, o bocado vai a ser espectacular. Veña, deixamos a refriar e vémonos agora no chisco dun ollo. Agora. Temos agora a traballar aquí. Mirade, estou mirando, estou pensando, a masiña é moi cuadrada. Está moi ben. Non a vou estirar. Vou a planchar así un pouquiño, porque por aquí parece que pega así un pouquiño para despois me sexa máis fácil, pero estirar así o xusto, eh? Casi é que volvo ao sitio. Ben. Agora. Onde ten que ir o recheo? Mirade, aproximadamente. Aí, aquí e aquí. Mais ou menos, vale? Entón, como facemos? Mirade, para pechar, bueno, primeiro vamos a facer o recheo. E despois, aquí incluso me ha de sobrar algo, eh? O cual, xa está refriado completamente, eh? Deixeno refriar, metino un ratiño na neveira. E xa o teño. Se me sobra mellor, porque ademais teño máis masa follada, mellor me fa para facer dous. Non un, sino dous. E como aquí hai lambós e lamboas, sabedes? Que aquí non é cuestión de cuidado, eh? Vedes? Así máis ou menos pola marca que fixemos non ten por que ser exacto. Aí. Mirade, que quede todo máis ou menos igualiño, ca mesma altura, despois o resultado final vai a quedar moitísimo mellor, vai a ser máis bonito, sabedes? Entón así, imos... Aquí que falta un anaquiño, vedes que hai un bache aí? Pois iso, para dentro. Veña. Un pouquiño máis. Por aquí. Así. O recendo, que rico, eh? Ademais, eu, evidentemente, insisto, con pera, con tal, pero, se non vos saídes desta receita, esta receita está mallada, eh? É moi rica. Sabía que sobraba, mola. Ben, mirade. Facemos así, e para outro lado, igual. Así. Aquí, igual. Así. E por esta esquina, ajá. E agora, este sobra. Despois, se queredes adornar con él, adornades. Este sobra. Ben, este sobra.
Este sobra. Aí. E agora, desde aquí, facemos así, para fora, vale? Aí. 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 Por outro lado, exactamente igual. Buscamos a raya de ali. 2, 3, 4... Non pasa nada se botades unha de máis ou dúas, Nada. Ahora vos explico por qué, porque o vades a ver. E collemos. Primeiro, estribor. No, primeiro, pechamos a proa e a popa. Vale. Ajá. É así. Por iso fixen así esa esquiniña. Adátase muitísimo máis de cortar así en ángulo, sabedes? En vez de recto, adátase e pecha moito mellor. Aquí vai haber o doble de masa. Vai estar rica, É masa follada, pensade. Eso vai a levedar un pouquiño e vai quedar ben. E agora, mirade. Estribor, babor. Estribor, babor. Ou dereita e esquerda, como que irades. Vale, que máis ou menos ven sendo o mesmo. Mira que bonito queda, ¿verdad? Así, queda moi chulo. Ben. Ben. E aquí igual. Rematamos con este por aquí e este por aquí. Vale. Bueno, como vedes, compañeros? Eu penso que ben, falta pintalo, Vamos a facer así, que isto, bueno... Isto chamase o sentido de fibra do papel. É que eu estudiei artes gráficas tamén. E agora mesmo acabo de facer un corte en contra o sentido de fibra do papel. De primeiro, era de primeiro de artes gráficas, eso. Collemos un folio e buscábamos o sentido de fibra, por onde corta ben. Bueno, curiosidades que pasan. Ben. Nesta bandexiña de forno. Aí vai. Ovo. Ven para aquí. Agora, aquí en riba, unha vez que pintemos con ovo, se lle botades unhas sementes, queda espectacular. Unhas sementes de as hai mix, que veñen de todo, son pipas, máis un pouquiño de sementes de amapola, veñen unha mistura de sementes da cabaza. Eu a teño na casa, teño sempre un saco porque botolle para todo, vale para isto, vale para unha ensalada. Colles unha ensalada, un tomate, unha leituga, cubres todo con unhas sementes por riba, joder. E un saquiño deses, dúrame, pero todo, 2 meses. E os médicos din, sementes, está aí abaixo, na pirámide alimentaria, está aí abaixo, é dicir, de comelas todos os días. Ideas, vale? Me decía aquí a compañeira Dafne tamén que un glaseado, tamén. Metemos un glaseado por riba. Eu vou deixalo así, vale? Sen máis. Para que non vos dé medo a facer as cousas, porque en realidade o auténtico non leva sementes. Agora, auténticos somos nós, e sodes vos. Vosotros sí que sodes auténticos. E se non sodes auténticos, empezad a servos. Nunca é tarde. Hai que quererse, e hai que valorarse as cousas que facemos, e non terlle medo a nada. E a cociña menos. E a comer, intentar comer facendo as cousas nós e comer rico. Nada. E se fallamos, bueno, outro día facemos ben, non? Un día nos queda sós, ou que vos pensades que a min non se me queiman as cousas, non me quedan sosas, bueno, esquecime de botar sal, quedoume cru por dentro. Eso pásame cantidad de veces. A min a todos os cociñeiros, Non hai aquí o espabilado de turno que se vaya para a cola, que comigo eu non trajo. A min a todos. Gracias a esos erros, avánzase. Bueno, imos ao forrillo, vale? En un chisco dun ollo. Estou con vos saboreando esta virguería de postre sinxela, vale? Ata agora, amigos e amigas. Veña. Despois de ter un par de horas as uvas pasas a hidratar en ron,
Rustrimos a mazá nunha tarteira cunha noz de manteiga. Incorporámoslle o azucre moreno, as uvas pasas, as noces, a canela, o ron e o pan relado de espelta. Cocemos todo uns 5 minutos aproximadamente e deixamos a refriar un mínimo de media hora. Montamos o strudel coa masa follada, pintamos con ovo e enfornamos 25 minutos a 200 graus. Empratamos e listo para comer. O meu compañeiro Luís, un crack. Es unha mazá, Es unha mazá tallada por él, Cuidadiño. Un mestre. Bueno, aquí temos. Non me digades que non é sinxelo facer este postre. Non me digades que non podedes facelo con un forno calquera que tedes na casa. Porque máis doado, incluso, xa non dixo, bueno, os cativos diante da tixola, bueno, aí hai que andar co azúcar, eso é perigo, non? Un pouco de perigo, pero eso botades unha man. Pero eso que foi un neno. Aparte que está boísimo. Bueno, unha idea máis, Unha aperta, un bicazo a todos e todas. E o sorriso debaixo da máscara, sempre, sempre, sempre. Chao. Ñam.